A rapidez dos seus golpes de dereita levouno a proclamarse campeón do Master Rafa Nadal Tour na categoría sub-12. Eran los 8 mejores de España. Estar ahí es un sueño. 3 xornadas con partidos diarios na Academia de Nadal en Palma de Mallorca, nunha pista na que se moveu con tanta axilidade como nas municipais de Lugo. Sí, era pista rápida, porque las 6 pruebas que se juegan en el Rafa Nadal Tour son en tierra batida y el máster fue en rápida. Aprendeu a coller a raqueta a idade temperá. Yo llevo practicando el tenis desde que tenía 2 años, por ahí. Elegí el tenis porque me gustaba y mi padre era entrenador de tenis y me gustó el tenis y empecé a jugar. O responsable foi de leválo ás pistas de tenis que me vira xogar a min, de verme xogar a min, depois de ir por xogar, e pouquiño a pouquiño, paso a paso, chegou a facer este resultado tan bon que fixo. Dende 4 meses adestra con outro Pereiro. E o que ten moi bon é un rapaz que é moi competitivo, é un rapaz que traballa moi ben na pista e despois ten unhas cualidades, ten bons golpes, ten unha dereita moi boa. Con 12 anos compaxina os seus estudos da ESO co tenis, en malia que síntese orgulloso. Da súa vitoria fai máis alarde o seu compañeiro. Sí, me encantó que ganase, me alegré mucho y pues nada, que siga trabajando así como lo está haciendo y entreno sí, un día a la semana con él 2 horas. Yo pensé que era un torneo más, que yo quería ganarlo claramente y pensé que era un torneo más sin pensar que eran los 8 mejores. A ser cauto e disciplinado axúdalle tamén o seu preparador. O nivel que demostrou agora, pois a verdade non o esperábamos, tampouco lle damos moita importancia porque realmente é un traballo a largo plazo. A moi curto prazo, a principios de xaneiro, volverá ao circuito que promove Rafa Nadal cunha primeira etapa en Barcelona.